Hoxe estamos no Corgo, na 7ª xornada viaxeira con Guido Guía para descubrir a comarca de Lugo e as terras da Ulloa. Nós como xestores do xeodestino da comarca realizamos esta serie de paseos. Vamos a pasar un día descubrindo todos os secretos que oculta o Corgo. Estamos aquí nun lugar emblemático do noso concello, que é a Carballeira do San Bernabé, no Castro de Castrillón. Vamos a pasar por Franqueán, onde temos unha iglesia románica que é a máis importante do noso concello, e despois xa vamos a enlazar ca Vía Cúnin, que estamos peleando para que sea reconocida como Camiño Xacobeo e vai a formar parte do Camiño de Santiago. A través destas andainas, xente que se acerca aquí de outros ayuntamentos, incluso de outras provincias, pois ten a posibilidade de descubrir rincóns que son únicos. Vengo de Brasil y ya voy a cumplir un año que estoy en Lugo. Lo que más me encantó aquí fue el paseo por el monte. ¿Sabes? El olor, lo que sientes, y bueno, es bueno para interactuar y conocer personas. Es indescriptible, es una sensación muy agradable y espero hacer novamente. Eu realmente sí que animaría a xente a participar neste tipo de actividades, porque, bueno, é unha maneira de conocer xente, de estar en contacto coa naturaleza, de conocer as nosas moitas zonas que a mellor, aínda que están preto de onde vivimos, todo eso, pero que a mellor pois desconocemos. A verdade é que é unha maravilla contar con tantísima xente, sempre entre 100 e 200 persoas están vindo estas actividades, que son unha oportunidade de coñecer a nosa contorna, facer novas amizades, moverse, así que encantados de poder seguir con este proxecto. Quedan 3 xornadas despois dista e logo comezaremos a segunda ronda.